Tras as protestas do pasado curso e o anuncio do pacto educativo por parte da Administración, a plataforma de AMPAs do Barbanza confiaba en que este ano non habería reválidas. Equivocábanse xa que hoxe iniciáronse en toda Galicia os exames de terceiro de primaria que continuarán mañá. Exames que a Asociación de Pais rexeita na súa maioría, polo que foron moitos os que optaron por non levar os nenos á clase. Ademais xa temos datos e son moi positivos, en todo o Boiro. Por exemplo, en Cabo foron 0 nenos, no Santa Baia de 60 foron 2, en Abanqueiro 0, en Cespón 0, en Rianxo tamén moi bons datos, de un neno de 20 e pico, en Puebla 2 de 48, en Porto son 3, van ser datos bons. Un dos principais argumentos en contra da reválida é a súa falla de valor pedagóxico e académico. Entenden dende a plataforma que os resultados non contribuían a avaliar o alumnado e o único que consiguen é xerar preocupación e estrés entre os nenos, que teñen entre 8 e 9 anos. Os nenos de terceiro son nenos moi pequenos, sobre todo, non entenden eses exámenes, eses 2 días de exámenes, para que son, para que os van a utilizar. Hai nenos que poden decir eu quero facelo porque eu estudio ben e teño boa nota, pero teñe que explicar o porqué. E a eles tamén lles xeneras unha incertidumbre que non é a mesma que a nosa, que nos entendemos as cousas de outra maneira moi diferente que eles. Están bastante nerviosos tamén. Alegan ademais que se estes exames tiveran tanta importancia, os pais xa terían recibido os resultados das probas realizadas o curso pasado. En moitos casos non foi así. Supuestamente as familias tiñan que recibir os datos das avaliacións dos seus fillos. Hai familias que non a recibiron e hai outras que a recibiron un ano despois. Aínda que seguirían adiante coas súas mobilizacións, as AMPAs dubidan da vontade de diálogo da Administración e sospeitan que a Xunta non dará marcha atrás na súa decisión de implantar estas probas en primaria.